días, querido público. Hoxe estamos aquí para contarvos o conto de Carapuchiña Vermella, un precioso conto del que todos seguramente oíste falar. Se aquel que di que Carapuchiña recibe da súa nai a orden de levarlle unha cesta ao súa avoa doente que vive no bosque, avisando de que non fale con desconhecidos. Pero no camiño hai un lobo e ponse a falar con él, dando detalles do que vai facer. O lobo aproveitará para enganar a nena e chegar antes á casa da avoa. Primeiro comea e despois ocupa o lugar para enganar a Carapuchiña e comer a tamaño. Afortunadamente, un liñado que caminaba descorre o lobo, que dormía despois da súa comida, rescata a Carapuchiña e a súa avoa e o intestino do lobo xa se salvas. Pensa nena que ten que cruzar o bosque para ir á casa de súa avoa que está enferma, Espiña.
terá dereito a comer a merendola que preparou miña nai. E a da xuxa puso na piscina limpia. Parece, sí. Sí, este capaz de afogarme na piscina. Nada, nem que non me movo. Veña, pesado, estou me cansando. Que xa ir unha vez? Que parece che paga a miña boa. Para que saias neste conte te deixe papulear. Este paso, este mes non cobras un euro. Ainda que reclames o sindicato de lobos. Mira, vai pelo caminho do barco.
hablar la gacha, ya se termina el cuento. Venga, vamos, que luego Mira que fue la dale a meter. Los días que no avisé. Ponen ustedes para hacer lo que quieran. Yo marcho por allí.
final. Eu xa sabía que nena é así nos bruxés, pero millora.